Foches ti que me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a pomba que pasaba por alí. Gru, gru, gru. Eu non, por que? Eu fago así. E plas, unha pinga blanca caeu no chan e case lle mancha a pata dereita. Que me fixo esto na cabeza? Preguntoulle o cabalo que comía no prado. Eu non, eu fago así. E plof, plof, cinco bolas grandes case caen enriba da toupiña. Fuches ti quen me fixo isto na cabeza? Preguntoulle a lebre. Eu non, eu fago así. Ta, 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 ta. E 15 balotes redondos pitaron nos oídos da toupiña. Fuches ti o que me fixo esto na cabeza? Preguntoulle a cabra que estaba dormindo. Eu non, eu fago así. Cloc, cloc, cloc. Cloc. Unha chea de cirolos marróns que rodaron por a erva. Foches ti que me fixo esto na cabeza? Preguntoulle a vaca que se puxo roendo. Eu fago así. É que non lle fixera a vaca na cabeza. E chof, unha masa marrón derramouse por a erva. A toupiña tapou na nariz. Había unhas moscas comendo na caca. Balón na cabeza. Está claro, foi un can. Foi Xan Pedro, o can de carniceiro. Veloz como un raio, subiu por a caseta. E feliz e contenta, a toupiña volveu á terra.